Ay, Pepe, ¿qué? ¿Cómo estás? Ay. Moi boas, Andrés, pois. Ímolo levando, hombre. ¿Qué, cómo va y todo? Estaba mandando un WhatsApp. Cala a boca, cala. Pois yo ti estarás ben, pero eu estou bastante fastidiado. El ojo. Fastidiado porque o médico díxome que tiña tensión moi alta. Dixo que tiña la Dixo tensión que alta. tiña tensión moi alta e que andaba fastidiado. El ojo, que tensión tes, carai. Pois teño de mínima, teño 13 e de máxima teño 20. Carallo, pero eso é bo, ter a tensión alta e ter alta tensión, me cago na vida. Sí. Home, tamén nas casas sentado os 120 e mira, pai, ten que ter esa tensión para que funcionen as lavadoras, as cociñas, para que todo, entende? Pois cala a boca que é o peor de todo. Claro, dixo o médico que tiña tensión alta e que tomou sal. Agora ando fastidiado, que tomo sal, que sabes ben que vou estar... Iso é porque eles son uns osos, home. Eles son uns osos. Entón quítanos a xente salado ao sal. Claro. Para que, eso é envexa todo. Eso sí que non... Todo envexa, É todo. todo envexa, pero claro, o sal que tomo é ahora... Mira unha cousa, Pepe. Que pasou, Andrés? Ela ti non terás un pouco de algo por aí, non? Tes algo ti por aí? Algo de sal, refires? Tes algo? Algo habrá, home, algo habrá. Tes sal? Sí. Tes sal aí ti tes? Teño, tranquilo, teño. Depende de calqueiras. Teño sal líquida, que ahora ven sal líquida. Teño sal marina. Teño Ai, sal marina. Sal negra do Himalaya. Aguanta aquí. A ver, cacho Sal de negra millo. Ai, Sal venga. Maldon. Esta estase vendendo moito nos restaurantes finos. Pois... Sal de toda a vida, fina. A mí esta gustame moito. Esta foi a que Depende. tomei eu moitísimo, pero... Pois podes levar, depende, pa justo. Pois casi que, non sei, Depende. Eu, por exemplo, a sal fina, a refinada e a iodada, por exemplo, é a sal que mesturando a... Eu creo que está ben. Mesturándoa. Mestúrala e pode che dar un pistonazo bo. Pero se realmente o que queres é que che pega un viaxazo que Eso é o que quero eu, Pepe. Eu quero así unha cousa que me... cacanes. Sal gorda. Da de salar a carne. Eu creo que ese é a millor que podes tomar. E tes deso aí? Teño, Tu non sei, tes deso? teño. Pois dame, eu quero que... Quer sal gorda? Un quintal. Tes, eu que sei, un... Dame isto. Quer sal gorda? Que eu quero algo que sea cousa que me suba a Quero tensión, fuerte. pero cunha cousa fuerte. É Pois porque é, estou unha- que me fai falta a min un pouco de sal, que Andrés, estou eu aquí. pois é decir unha cousa, pero que non saia daqui, por Dios. O que eu? Teño unha cousa especial para ti. Cousa especial, máis que a sal gorda de... Que? Mira, Que mira, tes? mira que material. La madre... Bacalao. Quero deso. Isto metes un bocao e pegas un viaxazo, pero cuidado con Quero esas estrellas, Quero deso. Queres desto? Pepe, dime, canto queres? Isto non é a calquer precio, é... Canto é o que? Iso... É outro precio. Iso, o que queira. Canto é? 10, 20 euros. 50. Estaba a 60, aí tes. Veña, pois nada, E dis que estou así un bocado e xa... Bocao é unha cousa que che suba a tensión, pero dunha maneira que, Pois cuidado. xa Igual podes electrocutar a calquera, Veña, como che vai subir. pois xa nada, xa marcho, ui, que hai moita xente, Veña, chao, Vai a ver. Veña, chao. Andrés, Chao. cuidárseme. Veña, vale, chao. Saludo. Chao. Pepe, Un bico para tua muller, que se me esquecía, Andrés. cuéntame unha cousa, non terás unha bolsiña por aí? Unha bolsiña de que? Unha bolsa para guardar isto. E logo por qué? Non ves que ando cheirando a bacalao e ainda vai pensar a muller que ando con outra. Veña, díxame aí! Rápido! Espera.
Vale, che. Vale, miña. Perfecto. Veña. Pois nada, Dime algo para a bolsa. Nada, a Veña. bolsa é regalo da casa. Veña. Por ser bo cliente. Pois nada, Chao, Veña, Chao. Andrés. Chao, Pepe. Chao. Cuídate. Chao. Quieto. Ahí está, quieto. Y tú, ahí está. Es un coñero, Andrés. Chao, Chao. Uh. Chao.